Para comezar con Scratch debes visitar o sitio web da plataforma. Non é necesario o rexistro, pero crear unha conta ten a vantaxe de que podes guardar as túas creacións dentro da plataforma. Preme no botón Crear para coñecer Scratch. Unha das primeiras accións que debemos facer é configurar o idioma no que queremos traballar. Para iso, fai clic na opción Settings do menú superior e selecciona o idioma. Na parte esquerda da pantalla temos os bloques de programación agrupados por categorías. Estes bloques son como pezas dun crebacabezas, só hai que saber encaixalos para crear o código de Scratch. Na parte central da pantalla temos a zona de códigos, que é o lugar onde poderemos programar o obxecto engadindo todas as instruccións que queiramos. Na parte superior dereita está o escenario, que é o lugar onde se desenvolva a programación do proxecto e se mostra. Hai dous botóns moi característicos en Scratch, son a bandeira verde e o botón vermello. A bandeira verde úsase normalmente para iniciar a execución do programa e o botón vermello para detelo. Ademais, hai outros 3 botóns que me permitirán configurar o aspecto do escenario para facelo máis grande ou pequeno. Na parte inferior hai dúas zonas, por un lado un espazo para obxectos e por outro o escenario. Na primeira zona podemos crear tantos obxectos como queiramos, mentres que na dereita podemos establecer o fondo do escenario. Ao seleccionar cada un dos obxectos ou o escenario, vemos como cambia o lado esquerdo, cada un tendo as súas propias pestanas de código, disfrace ou fondos e sons. O código permite programar o obxecto ou o escenario. O segundo, disfrace ou fondo, permite establecer que disfraces ou fondos poden ter os obxectos ou decorados en cada momento. A pestana de sons permite xestionar os sons que se poden utilizar na zona de códigos. Aínda que nos centraremos nos obxectos, moitos dos bloques podes aplicar ao escenario. Na sección de obxectos atoparás un botón con forma de gato cun símbolo máis na cabeza. Cando colocas o punteiro do rato sobre esta icona mostraránse 4 opcións posibles. O primeiro deles permitirános subir un obxecto que teñamos guardado no noso ordenador en formato de imaxe. A segunda opción corresponde á sorpresa ou, noutras palabras, seleccionará un obxecto aleatorio da biblioteca de Scratch. A seguinte opción permitirános pintar os nosos propios obxectos. E por último, a cuarta opción móstranos a biblioteca para que poidamos seleccionar o obxecto que queremos. Por iso, Scratch ofréceche moitas posibilidades para que poidas personalizar totalmente as túas creacións co único límite da túa imaxinación. Cada obxecto ten propiedades diferentes. Estes están situados xusto enriba do obxecto, polo que se pode definir un nome para cada un. Recomendamos darlle a cada obxecto un nome descritivo para que posteriormente sexa máis doado comprender a programación. A súa localización na pantalla, que se expresa como unha posición xei. Estes valores corresponden ás súas coordenadas. Para comprender estes valores, seleccionemos un fondo da biblioteca de Scratch. Como podes ver, a pantalla está dividida en 4 partes, tendo 2 eixes de coordenadas que se cruzan xusto no centro da pantalla. Ese punto será 00 e os valores que se poden tomar estarán no eixe X de menos 240 a 240 e no eixe Y de menos 180 a 180. Mostrar, que permite ver ou ocultar o obxecto o tamaño por defecto, será do 100%. E para rematar, veremos o cambio de dirección.
Preme no indicador e poderás cambiar tanto a dirección a que queremos que apunte o noso obxeto como o modo de rotación, completamente, esquerda, dereita ou sen xirar. Un aspecto moi útil á hora de comezar a crear os nosos primeiros proxectos con Scratch son os tutoriais. Estes amosarános como dar os primeiros pasos e aprender aos poucos a crear os nosos programas. Son moitos os tutoriais e para aprender só teremos que seleccionar o que máis nos guste e que seguir as instruccións. Con Scratch non tes excusas para non aprender a programar.